O Recuncho dos Libros, o programa da Radio Pública Municipal no que imos repasar a actualidade da Biblioteca Pública Municipal Enrique Rivera Rouco. O Recuncho dos Libros, o espazo para a lectura de Radio Eume. Ola, que tal? Moi boas, son Pepe Capelán e douvos a benvida a este recuncho dos libros que, como sempre, xa sabedes que é o espacio da Radio Pública Municipal no que facemos un percorrido polas propostas culturais que nos fan dende a Biblioteca Pública Enrique Rivera Rouco e acompáñanos a súa responsable Anabel Alonso nunha semana particular na que despedimos o ano 2024 e dámoslle a benvida ao 2025. Así que, Anabel, ademais de comezar cronolóxicamente como sempre polo luns de novidades de lectura, que outras novidades poderemos atopar ao longo do ano 2025 na Biblioteca Enrique Rivera Rouco? Pois, hola, moitas gracias. Acabamos o ano este día 30 e arrancamos un ano novo que vai a vir cheo de moitas cosas interesantes. Contarémoslas pouco a pouco a partir de agora. Temos un novo reto lector que traerá algunhas sorpresas e estamos planteándonos facer algunhas actividades novas que vos iremos contando ao longo do ano. Aparte de seguir con todas as actividades que xa facíamos antes, os clubs de lectura, pois a autor ou autora do mes, os xoves na Biblio, todas esas cousas que xa facíamos se incrementarán este ano con novas actividades que estamos preparando e que en breve vos iremos contando. Nada, xa arrancamos este último día do ano para nós, que ainda que queda todavía o 31, ese non traballamos, e arrancamos coas novedades para público infantil. En primeiro lugar, un libro de Hematocrítico, dona Problemas da Escola. Sempre recomendamos os libros de Hematocrítico con moito cariño porque, aparte de que son libros moi divertidos e que aos rapaces les gustan moito, porque por desgracia pues, nos deixou moi novo e hai pouco tempo e todavía estamos moi sensibles con respecto a eso. Temos moitos libros na biblioteca del Hematocrítico e calquera deles é moi interesante. Hainos desde nenos moi pequenos hasta nenos de 9, a partir de 9. Recomendo vos achegarvos a calquera da súa obra porque é moi interesante, moi divertida, ten moitísimo humor e é unha bonita homenaxe para o Hematocrítico ler as súas obras. E despois, en lo que se refire a literatura en castelán, vamos a recomendar unha serie que se chama Escuela de Dragones, que temos como 4 ou 5 volúmenes e que xogan un pouco con esta cuestión fantástica do dragón para nenos pequenos a partir de 6 e que é unha temática que normalmente aos nosos lectores pues, lles gusta moito. E logo nas novidades de adultos, pois propoño vos dúas novelas. En primeiro lugar, unha novela de Carmen Posadas que se chama El misterioso caso del impostor del Titanic, que además nos toca en certa medida un pouco porque se desenvolve en Galicia e digamos que toma Carmen Posadas a Emilia Pardo Bazán como un personaxe, ¿no? E a verdade é que eso lle dá un plus, digamos, para nós como lectores galegos. E me parece que unha novela de misterio na que veremos a Pardo Bazán facendo un pouco de detective, ¿no? E creo que eso pode resultar moi divertido. E tamén recomendo vos a novela de Ana Varela, neste caso narrativa en galego, Run Run, na que se fala dunha rapaza que tras unha traxedia familiar pois sufre un episodio psicótico e entonces todo o que eso implica para a súa familia e sobre todo para a súa irmá que se fai cargo dela e da situación, ¿no? Volvemos outra vez a falar sobre a enfermidade mental, que é un tema que ten bastante éxito na literatura galega. Non sei se é espero que non seña que reflicta que somos unha sociedade un pouco enferma, espero que no, pero creo que vai ser unha novela moi interesante. E con estas novelas vamos a acabar estas recomendaciones, acabamos este ano. Esperemos que o ano que ven nos traia moitas lecturas interesantes.
Sí, como dicías, acabamos o ano porque o martes, que sería martes de cómic, tamén xa é fin de ano, mércores de entreversos, día de ano novo, e os xoves descansan os xoves na Biblio, sería o primeiro día do ano en activo para a biblioteca. Dicíamos que descansan os xoves na Biblio, pero como sempre tedes unha recomendación de libro e peli, verdade? E en este caso vamos a recomendar un clásico, 100 anos de soledad de García Márquez. Non sei se sabedes que non hai tanto, acaba de estrearse unha serie baseada nesta novela. Unha novela icónica non solamente do propio autor, sino de toda a literatura hispanoamericana. E unha novela que sentou como as bases do realismo máxico e que resulta moi interesante. Hai unha serie de 6 capítulos en Netflix que nos achega a esta materia narrativa que sucede no xa mítico Macondo e creo que pode ser unha boa forma ao mellor de achegarse a esta historia e de ver tamén hasta que punto as linguaxes literaria e cinematográficas son diferentes. E como dicía, comezamos ano e os venres é o día que temos reservado na biblioteca para falar do autor do mes. Neste caso é unha autora, creo, non? Contanos a quen nos tedes este mes, quen vai estar acompañando os lectores e lectoras da biblioteca durante todo este mes de xaneiro. Pois vamos a dedicarlle este mes de xaneiro a Emma Pedreira. É unha autora nova, naceu no 78, filóloga e que ten, aparte de ser escritora, tamén é artista plástica e que ten xa no seu haber pois, bastantes premios literarios e moitas publicacións, algunhas delas con moito éxito. É poeta. Por exemplo, foi gañadora do premio de poesía Fisberga de Vilariño, un premio que ten moita repercusión e moito prestixio, e tamén ganadora do Premio Xerais de Novela, o sea que xa vedes que é unha autora moi interesante. Ademais tamén fai incursión na literatura infantil e juvenil, foi gañadora do Premio Jules Verne de Literatura Juvenil con unha novela moi interesante, Os corpos invisibles, que vos recomendo se non a lichedes, unha novela que pode ler un adulto tamén e moi que trata un tema moi interesante, que toda esta cuestión que ten que ver con Frankenstein, o sea, con mito este de Prometeo, e me parece que pode ser interesante. E tamén, además, é unha autora de literatura de ensayo, se me refiro que ten un estudio sobre Juana de Vega moi interesante que tamén podedes ler. Iremos contándovos ao longo de mes máis cousas de Emma Pedreira, pero animamos sobre todo a que veñades á biblioteca e levedes algún dos seus libros e vos atopedes, se non o fixechedes xa, con unha autora moi interesante e das máis prometedoras da literatura galega. Pois isto foi todo no recuncho dos libros de hoxe. Nos volvemos a vindeira semana con máis novidades e actualidade da Biblioteca Pública Municipal Enrique Rivera Rouco. Que teñan unha moi boa semana e lembren que, como dirían os da Ría, hai que ler, inda que sexa sempre o mesmo libro.